A xubilación parcial dos empregados públicos e da nova regulación que deberá entrar en vigor o 1 de abril está a xerar preocupación entre os sindicatos e as administracións. Esta modalidade de retiro só está disponible para o persoal laboral do sector público, pero o endurecemento das condicións da nova normativa ameaza cun bloqueo na súa aplicación. Os sindicatos urxen implementar as modificacións legislativas necesarias para establecer este dereito. A Central Sindical Independente de Funcionarios denuncia que varias administracións están a paralizar as solicitudes destes retiros e reclama ao Goberno que o garanta a través dunha instrucción inmediata a todas as administracións públicas e que se vinculen as novas contratacións de relevistas ás ofertas de emprego público. Falamos sobre este asunto con Alberto Hortas, representante da CESIF en Galicia para empresas públicas. A lei entra en vigor o día 1 de abril deste ano, xa antes de que entre en vigor xa é problema, non? Temos que poñer un pouco en contexto desde atrás, porque, bueno, o tema da xubilación parcial existiu con anterioridade, unha norma que na Seguridade Social, e viñese regulando e desempeñando de forma normal, non? Hasta que no 2012, o Real Decreto 20-2012 quitou isto para os funcionarios. Sin embargo, o personal laboral das administracións públicas seguirían podendo de acollerse a esta modalidade de xubilación, non? Cumplindo os requisitos de edad e de cotización, sin ningún tipo de problema. Matizamos o do persoal laboral de administracións públicas, non? Sí, perdón, pola introducción. Sí. Quedámonos con isto. Sí, agora vamos a falar do que é do personal laboral, non? O personal laboral hasta ahora podía pedir a xubilación. O único requisito que se lle pedía á administración era que sustituíra o personal laboral que se marchara con outra persona. E utilizábase os contratos de interinidade. Vale, pero ahora que a publicación o ano pasado, concretamente o 24 de diciembre, día de Nochebuena, do Real Decreto 11-24, sí, para a mellora da competitividade das pensións e xubilacións no traballo, establece que ese relevista ten que ser unha persona fixa, non vale un contrato de interinidade. Bueno, teño aquí o artigo di que, entre outras cousas, que en todos os casos de xubilación parcial anticipada, os contratos de relevo que se establezan terán carácter indefinido e a tempo completo, debendo manterse alo menos durante os 2 anos posteriores á extinción da xubilación parcial, o que mellora, neste caso, a situación precisamente do traballador relevista, non? O que pasa é que as administracións, para meter unha persona relevista, encontranse co problema de que choca directamente cos principios da función pública, non? De que ten que ser por unha oposición, concurso, oposición dos dereitos que hai de igualdade, mérito e capacidade, non? Calquera administración non pode meter a unha persona así fixa en sustitución de outra sin pasar por un proceso selectivo anterior. Sí, o sea, unha oferta de emprego público, digamos. Efectivamente. Entonces xa diferentes administracións, tanto locales como autonómicas como estatais, están xa anunciando de que non van a levar a cabo este tipo de xubilacións porque se encontran un limbo legal de que non saben como abordar a situación do futuro relevista. Que é o que se vai facer? Que tipo de contrato habría que realizar? Cal sería a duración do contrato? Que vai pasar, sí, non? Que vai pasar? CESIF desde o día seguinte á publicación xa vimos esta laguna legal, xa se trasladou á función pública, tanto de palabra como por escrito, que había este problema, bueno, hasta ahora non obtuvimos ningún tipo de resposta.